Recoñecer o traballo da muller labrega será motivo de festa en András o vindeiro 1 de maio. A parroquia vilanovesa celebra esta cita cunha programación na que non faltará detalle. ¿Qué eventos hay? Pues empieza con la misa, en honor a la mujer labrega a las 12:30. Después se entrega unos regalos a la mujer de mayor edad de la parroquia o del entorno. Y después una comida que nos van a explicar después el precio, el menú y el precio siempre está bien, pero bueno, nos lo explican ellos, y amenizado con una actuación de un grupo que non nos suena a nadie, que se llaman Los Dinámicos. A comida celebrarase nunha carpa que se instalará no campo da festa de András. Está pensada para todos os públicos co menú infantil e pros adultos. Tamén haberá monitoras para atender a cativada con diferentes xogos. Temos como novedade este ano un menú infantil, no cal temos milanesa, churrasco, criollo, patacas fritas, yogur, bica, refrescos e auga para os nenos, cun donativo de 15 euros. Tamén se algún neno quere pulpo non vai haber problema. E logo para os maiores, pulpa a fartar, vai chegar para todos e vai sobrar. Churrasco, criollo, patacas fritas, yogur, bica, pan, viño, auga e café. E cun donativo de 35 euros. Outro dos momentos máis agardados da xornada é a quenda de sorteos. Durante a comida venderánse rifas para participar neles. Este ano hai máis de 120 agasallos doados por empresas da zona. Moitísimas doazóns de xente, pois de empresas de conserva, de viños, bodegas, tiendas, hai de todo da zona. Hasta o ano pasado houbera cartos en efectivo, teléfonos móviles, ceas, desayunos. Pero o centro da programación é homenaxe e entrega dun agasallo á veciña de máis idade da parroquia. Dende a organización animan as familias a participar. A veces os fillas, non? Que che din, no, miña nai xa non está para eso. Están para eso e para moito máis. A verdade é que a xente encántalle, non é un detalle de nada, pero é unha homenaxe moi bonita para eles. Entonces, se alguén quere que lle deamos unha homenaxe, pois ten que poñerse en contacto con nós e sin problema ningún, vamos, dámoslle homenaxe encantados. No marco das propostas para a Festa da Muller Labrega, o Concello organiza unha andaina. Sairá ás 9 da mañá dende Vilanova para rematar no campo da festa de András.